agradecervos a presencia aquí, tanto os medios, é importante para difundir esta presentación do Bono Cultura, e tamén o presidente dos libreros de Ourense, a asociación de libreros José Manuel García, tamén como María Martínez, a propietaria da librería nova, un dos 43 establecementos adheridos, a todo día de hoxe xa, 24 en Ourense capital. Decir que ata o próximo 18 de novembro poden seguir adherindos a través da plataforma bonocultura.gal, calquer establecimiento, para participar nesta campaña de bonocultura. Uns bonos dos cais poden disfrutar os usuarios tamén descargando ese bono a través da propia aplicación Bonocultura a partir do 1 de novembro, a través de eses establecementos previamente adheridos, para disfrutar de descontos de ata 50 euros e ata un total de un máximo de 50% de descontos en establecemientos adheridos con eses epígrafos do sector cultural, como vos ser librerías, museos, tendas de videoxogos, teatros, espectáculos, unha medida da Consellería de Cultura, Educación e Universidades na que un orzamento de 2 millóns de euros co que pretende fomentar o consumo cultural en empresas do sector cultural e dinamizar este sector tan afectado pola pandemia. E quero recordar moitos outros bonos que son, fora de ser axudas directas, que teñen ese efecto de dinamización do consumo e un efecto multiplicador. Neste caso, a través de unha aportación de 2 millóns de euros, pretendemos que haxa unha movilización mínima de 4 millóns de euros, co cal unha aportación importante para recuperar un sector cultural importante como este. Non sei se había algo que se me escapara. Eu que sí lle recomendaría a todos